O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia desestimou o recurso dunha empresa que reclamaba unha indemnización de 1.600.000 euros en concepto de responsabilidade patrimonial por presuntos danos ocasionados pola anulación xudicial do Plan Xeral de Ordenación Municipal. A empresa Jardines de Ourense alegaba presuntos danos en relación a uns terrenos en solo urbanizable na zona do Seminario, no que pretendía edificar vivendas. A empresa Jardines de Ourense SL alegaba presuntos danos en relación aos terreos que no solo urbanizable número 8 na zona do Seminario na que se pretendía edificar vivendas. O xulgado do Contencioso Administrativo número 1 de Ourense desestimou esta reclamación en primeira instancia en sentencia dictada en xuño de 2016. A empresa presentou recurso de apelación ante o Superior de Xusticia e este volve a fallar a prol do Concello, entendendo que non procede esa indemnización. Foi un dos asuntos abordados na Xunta de Goberno Local, na que tamén se aprobaron as bases do concurso Beléns Públicos de Nadal 2017, para o que se destinarán 2.000 euros en concepto de premios. Fora da orde do día, aprobouse a ordenación decrecente das ofertas presentadas para a mellora da estrada entre Rábeda e o Cumial, que forma parte do plan de investimentos. A licitadora, mellor situada, que oferta un prezo de 177.000 euros, ten agora un prazo de 10 días para presentar a documentación requerida.